Permacultura en Galicia. Deseucaliptización. Entrevista a Fernando Marcelín. Coincidiendo con el Día Mundial del Medio Ambiente, se celebró en Galicia la segunda deseucaliptización simultánea convocada por la Red a favor del Monte Gallego Cousa de Raíces. Fernando Marcelín es el coordinador de los voluntarios en el Monte Calexón, en Valón. Hablamos con él sobre especies exóticas invasoras y sus efectos sobre los ecosistemas, el trabajo de las brigadas deseucaliptizadoras de Verdegalla y el cambio necesario en el modelo de gestión forestal para lograr un monte más sostenible. ¿Qué son las brigadas deseucaliptizadoras, cómo surgen y con qué objetivos? Bueno, pois as brigadas deseucaliptizadoras é un proxecto que nace a través da Asociación Ecoloxista Verdegalla en colaboración inicialmente co Monte Veciñal de Froxán, en Lousame. Entón, o que propoñen é xornadas de voluntariado ambiental nas que as persoas voluntarias se dedican a erradicar especies invasoras dos montes galegos, fundamentalmente eucalipto e acacia na zona de Ourense, e facer traballos de repoboación con autóctonas ou, bueno, traballos de regeneración ambiental, fundamentalmente. É unha forma de colaboración da sociedade con propietarios particulares ou comunidades de montes. ¿Qué daños ocasionan las especies exóticas invasoras en los ecosistemas? A ver, as especies invasoras, o propio nome xa o di, teñen unha capacidade moi grande de espallarse polo territorio, de estender as sementes ou de rebrotes, son difíciles de eliminar, algunhas, como as acacias, se estenden por raíces subterráneas. Algunhas, como as acacias e en menor medida o eucalipto, mesmo segregan sustancias tóxicas a través das raíces que impiden o crecemento de outras especies. E no caso concreto do eucalipto, que é o que nos afecta nesta parcela, pois teñen unha capacidade de rebrote enorme, é dicir, son eucaliptos que foron cortados en abril do ano pasado e algúns rebrotes xa vistes que levantaban 4 metros, non? Entonces, compiten con moita rapidez cas autóctonas como o carballo a hora de medrar, fanlle sombra e non lles deixan medrar. Si nesta finca non fora a acción das brigadas, os eucaliptos apoderarían os carballos e castiñeiros que sobreviviron da tala e non poderíamos rexenerar a parcela. Polo tanto, pois o problema que teñen fundamentalmente é ese. E logo, pois, dase o caso concreto do eucalipto de que empobrece o solo por varios motivos. Un deles, como todo o mundo sabe, as follas do eucalipto son bastante ácidas, e o solo en Galicia xa é ácido de por sí polo tipo de rochas que temos, co cal o eucalipto contribúe á acidificación dos solos galegos e os empobrece. Tamén ten un requerimento de agua moi grande e se ten comprobado en parcelas onde se plantaron eucaliptos que disminuíron os manantiais. Entonces, o eucalipto empobrece a biodiversidade, hai moitas menos especies animais e vexetais nun eucaliptal que nun bosque autóctono, empobrece o solo e crea outros problemas como que o descender os incendios, por exemplo. ¿Qué relación tienen estas invasoras con los incendios y con el empobrecimiento del suelo? A ver, as especies invasoras, como por exemplo o eucalipto ou acacia, son especies que arden con moita facilidade, son especies pirófitas, debido a que teñen moitos aceites esenciais, e ademais o eucalipto, por exemplo, chupa moita auga do solo. Polo tanto, o solo debaixo dun eucaliptal ou debaixo dunha carballeira é completamente distinto. Debaixo dunha carballeira vamos ter moita máis humidade. Eso é palpable no caso de incendios, onde moitas veces masas monoespecíficas de eucaliptos arden todas de vez e ao chegar a unha carballeira, pois é moito máis fácil deter o incendio ou directamente detense, non? Depende do caso, non quero dicir que os carballos non poidan arder, pero con moita menos facilidade que, por exemplo, os eucaliptos. Por outro lado, os eucaliptos tamén aproveitan os incendios para estender a semente. Cos incendios, pois, as sementes espállanse con moita facilidade e lugares onde houve un incendio e non había eucaliptos previamente, amanecen sementados de eucaliptos, non? Entón é unha especie que, por un lado, arde con moita facilidade, e, por outro lado, aproveita os incendios para estenderse. En cuanto ao empobrecemento do solo, a folla de eucalipto é unha folla ácida, e como todos sabemos, pois, os solos galegos xa son ácidos de por sí polo tipo de rocha que temos. Entonces, as plantacións de eucaliptos aínda acidifican moito máis o solo. Por outro lado, teñen un requerimento hídrico de auga moi grande. En lugares onde se fixeron plantacións de eucaliptos se ten contemplado como diminuíron os manantiais.
¿Qué le dirías a gente de otros entornos como el urbano para explicar que es un problema de todos? Eu creo que a cuestión das especies invasoras é un problema para todo o mundo, independentemente de que vivamos no rural ou nos entornos urbanos. Por moitos motivos. En Galicia hai un abandono moi grande do rural, de forma de que as extensións de eucaliptos están chegando ao pé das casas. E iso se ten visto no caso dos incendios recentes do 2017, por exemplo, como puxeron en perigo moitas vivendas. É dicir, o problema da extensión das especies invasoras non abrangue únicamente o rural, sino cada vez o entorno das cidades. Por outro lado, o medio ambiente non é algo alleo a nós, o sea, o ladrillo non se come. O ser humano dependemos do noso entorno. E nese sentido, que teñamos un entorno, digamos, de bosques autóctonos, que reservan auga, que producen cogumelos, que producen castañas, que favorecen a biodiversidade, é completamente diferente de ter un entorno de especies exóticas que arden facilmente. Entonces, eso creo que afecta tanto ás persoas que viven na ciudad como ás persoas que viven no rural. Por outro lado, tamén é moi importante a cuestión de a quen está servindo o territorio, que intereses sirve o territorio. Si ben os intereses de as empresas papeleiras, o caso en Galicia fundamentalmente de Ence, ou ben si o territorio serve a xente, non? Para producir alimentos, para producir madeiras nobles, non sei, eu vexo porque teño vivido na montaña de Lugo e iso, ali, por exemplo, hai moitos soutos e a xente se abastece do souto. Si quere facer unha obra na casa, vai buscar as vigas ao souto. Si quere facer un cierre ganadero, ten estacas de calidad no souto. Sin embargo, aquí, na costa, moitas veces a xente, si quere facer unha obra, que fai? Vende os eucaliptos e compra vigas de hormigón. Non me parece lógico. Creo que o souto, o bosque autóctono xeral, nos permite moito máis ser autosuficientes e non depender tanto do diñeiro ou das grandes empresas. ¿Es posible otra forma más sostenible de usar el monte? Sí, claro que é posible outro uso do monte e do territorio. Adaptando as condicións actuais, eu creo que temos moito que aprender do uso sostible que se fixo en Galicia do rural, de forma tradicional. Un uso multifuncional que combinaba nos solos de maior calidad, pois a agricultura, noutros lugares pasteiros ou, como falaba antes, dos soutos ou bosque autóctono, do que a xente se podía autoabastecer. O bosque autóctono, aparte, pode producir multitud de usos, non? Dende apicultura, cogumelos, leñas. Na cuestión do eucalipto, a extensión do eucalipto vai parello ao abandono do rural, é dicir, moitas veces persoas que xa non viven no rural, que se desvincularon incluso del, aínda vivindo na cidade, que fan? Plantan eucaliptos, non? Porque al cabo de o mellor 15 anos, ven un maderista, corta madeira por valor de 12.000 euros, lles paga 6.000, eles non fixeron nada, e, bueno, aí o deixan. Pero entonces, en manos de quen está o territorio? Quen está sacando realmente beneficio? E, de feito, bueno, un souto está demostrado que pode ser hasta 6 veces máis rentable cun eucaliptal. Que pasa? Que evidentemente hai que apañar as castañas todos os anos e vendelas, pero se lle saca máis rendemento. O eucalipto é unha solución que crece a costa do abandono do rural e fomenta o abandono do rural. De feito, é especialmente doloroso ver como algunhas das mellores terras agrarias de Galicia, na comarca de Ordes ou na Ulloa, están sendo plantadas de eucaliptos paralelamente ao abandono das explotacións lácteas. E máis sangrante aínda, pensando que en moitos casos se trata de parcelas de concentración parcelaria que pagamos cos cuartos de todos, teóricamente para facer máis rendibles esas explotacións lácteas, e agora están valendo para facer plantacións de eucaliptos masivas. ¿Qué pasos debería seguir un particular para llevar a cabo una actuación de este tipo? Os pasos a seguir fundamentalmente ter vontade e ter as cousas claras. A ver, eu falo, dentro do meu caso personal, eu tiña esta finca herdada da miña familia. Por la pendente do terreo me resultaba imposible meter maquinaria que machacara os rebrotes dos eucaliptos. Entonces, eu solo sería incapaz de gestionar este territorio. Pero claro, é que estamos falando dun problema, o da xestión do monte en Galicia, que non é simplemente un problema particular dun propietario, é un problema social e, como tal, demanda solucións sociais e colectivas. E hai moita xente, como están demostrando as 30 persoas voluntarias que están aquí hoxe, que ten vontade de botar unha mao a ter outro entorno diferente no lugar onde viven.
Entonces, unha persoa que irá regenerar ambientalmente unha finca de eucaliptos, que quera meter gando, que quera meter colmeas, que quera facer unha plantación de autóctonas, un souto, e non sexa capaz de gestionar os rebrotes dos eucaliptos, pode poñerse en contacto ca Asociación Ecoloxista Verde Gaia e miramos a posibilidade de organizar unha brigada de voluntarios na comarca e mirar de xestionar esa parcela. Evidentemente, as brigadas requiren por parte dos propietarios un compromiso serio de facer unha xestión medioambientalmente sostible da parcela. Por eso, moitas das persoas que, como propietarios, estamos participando, previamente fomos voluntarios brigadistas noutros lugares, ¿no? Por outro lado, tamén algo que me parece moi importante é que as brigadas non son só traballo, as brigadas son convivio, as brigadas son tecer outro colectivo, outra comunidade entre xente do rural e xente das cidades, xente que nos xuntamos para traballar unha mañana, que logo facemos unha comida conxunta, exactamente da mesma maneira que se facía cando na aldea tradicionalmente había que facer unha malla, había que sacar as patatas nunha casa, e viñan todos os vecinos a axudar. E iso é un pouco a idea e o espírito que queremos retomar coas brigadas, é dicir, as brigadas son traballo, pero tamén son convivio e son festa ao redor dun proxecto común. E é moi gratificante, pois, un pouco todo o que vivimos ao redor, porque non é únicamente o traballo, é tamén sentir que non estamos solos á hora de cambiar o noso entorno para mellor. Para terminar, Fernando, ¿quieres dejar un mensaje? Animar a xente a que se apunte de brigadista ou a que cree unha brigada na súa comarca. É unha experiencia moi gratificante compartir un proxecto con outra xente. Noutros lugares incluso houbo experiencias cos colexios que foron a madriñar as árbores que plantaron os nenos. É de alguna maneira unha forma de volver a xente ao monte para coidalo, e facer un pouco que o monte sexa de todos e ser nós quen de decidir que entorno queremos ao redor das nosas aldeas e das nosas vilas e cidades. Pues muchísimas gracias, Fernando. Moitísimas gracias darvos por vir aquí esta mañá a cubrir esta noticia, a facer esta reportaxe, e moitísimas gracias, que máis vos podo decir? Gracias a todos y todas las brigadistas por vuestro esfuerzo. Ejemplo de colaboración en la defensa de los ecosistemas y en la apuesta por la naturaleza y el medio ambiente.